realmente Carballo hai que reconocer que é a árbore por antonomasia galega, non? Árbore singularidade da Galiza. Entonces, o carballo, que ademais hai unha historia preciosa, non? Hai miles de historias preciosas sobre os carballos, miles de lendas. Otero Pedrero chamaba as árbores as irmauciñas. Eu creo que, bueno, pois a partir de aí, das súas irmauciñas, a xente pode empezar, sobre todo as novas xeracións, pode empezar a valorar un pouco máis o que teñen. É un dos espacios que ten unha maior singularidade a nivel de árbores que se podían chamar senlleiras, non? Eu me gusta máis chamarlle as árbores que plantaron os nosos ancestros, porque moitas delas realmente son os avós, os seres vivos máis antigos que viven toda a comarca de Chantada. E no caso de Carballedo, pois mira, sumando o nome do concello, asomando esa riqueza que teñen e que souberon conservar, pois me parece que é un verdadeiro tesoro, además nunhas terras como son as da Ribeira Sacra, que realmente, según dicen moitos estudiosos, a propia palabra Ribeira Sacra ven de Roboiro Sacratus, que sería carballo sagrado. Creo que tiña que ser casi o Carballedo o corazón da Ribeira Sacra, gracias a esos carballos. Algo que soubo conservar. Outros concellos que tamén levan o nome de Carballo, como o propio Carballo en Bergantiños, non teñen, apenas teñen bosque. As árbores poden xerar ou crear tamén unha especie de roteiros, no que ao mesmo tempo que a xente coñece esos verdadeiros tesouros, porque son singulares a máis non poder, porque son verdadeiras obras maestras da natureza, pois ao mellor que os conoce, pois que tamén se introduza na riqueza, na increíble riqueza que é o mundo do conocemento das árbores, da súa diversidade, todo o que aportan, e da propia historia, porque as árbores son a nosa historia. Sin madeira, sin oxíxeno, sin os froitos, sin a súa contribución ao ecosistema, nós non estaríamos aquí. As vemos un día, as vemos outra, e non reparamos en elas. Por iso creo que hai que facer unha labor pedagóxica, divulgativa, e tamén eu creo que no campo da divulgación turística, para poñer en valor os grandes tesouros que son os carballos de Carballedo. Pasar 5 minutos ao carón del, observar na quietude, sen presas, e decatarnos de que cada poliña, cada folla é un verdadeiro milagre da natureza que está aí, e que nós non chegaríamos nin a alcanzar toda a nosa tecnoloxía a crear algo tan fermoso como pode ser un carballo de Carballedo. Nesta comarca naceu un grupo ecoloxista que se chamaba Xevale. Unha das primeiras campañas de Xevale, recordo perfectamente, foi evitar a tala na construción ou na adaptación da carretera nacional 540, evitar a tala deses carballos de barrio, non dese conxunto. Hai un carballo fendido que é realmente máxico, non? Porque sobrevive, está fendido en dúas partes. Eu creo que sería dun atractivo increíble que a poucos kilómetros de Ourense poderamos divulgar eses conxuntos forestais. Eu digo como pedagogía, para as escolas, para nenos de moitos lugares, Carballedo, o corazón dos carballos. Rei do que somos, do que fomos e o que seremos, non hai dúbida que un árbore na Ribeira Sacra é un quercus robur, é un carballo.